Malestar en Cambados polo peche da sucursal de banca na parroquia de Corbillón. A entidade bancaria xustifícase alegando que a oficina tiña poucos clientes presenciais. Varias formacións políticas presentarán diferentes mocións en contra desta decisión. Que tal? Boas noites. Os clientes da oficina de Corbillón deberán desplazarse ao centro de Cambados para ser atendidos personalmente. De seguido ampliamos antes titulares. Dous mozos de Outes perderon a vida esta fin de semana despois de que o vehículo no que viaxaban se precipitara ao mar no porto de Muros. Outros dous mozos puideron salvarse. A Xunta presentou esta mañá en Ribeira a Guía de Boas Prácticas nos Miradoiros. Con esta publicación pretende fixar criterios comuns e garantir a súa integración na paisaxe. A Asociación Galega para a Defensa das Pescas Recreativas e o BNG únense contra a nova normativa de portos. Ambas entidades consideran que as medidas illan aos povos dos portos e que só servirán para multar. Camiñata reivindicativa dos veciños de Pollo, Barro, Meis e Pontevedra contra a instalación dun parque eólico no Monte Castrove. A ruta do Viño Rías Baixas organizou unha mañá entre viñedos. Fixéronos seguindo o trazado do Camiño de Santiago, Mar de Arousa. Comezamos actualizando os datos da COVID na nosa contorna. A quinta vaga continúa o seu descenso na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. O Servizo Galego de Saúde deu conta hoxe de 589 casos activos, 45 menos que na xornada anterior. Mentre se detectaron 20 novos contagios, 64 persoas recibiron a alta epidemiolóxica. En canto a situación dos hospitais, hai 19 persoas ingresadas. 14 están en planta nos diferentes centros hospitalarios da área, mentres que 5 están en estado grave e permanecen na unidade de cuidados intensivos do Hospital de Montecelo. Tamén hai que lamentar un novo falecemento dunha persoa con enfermidade activa. Desta volta tratábase dunha muller de 90 anos procedente da residencia Soremai de Pontevedra. Dende o inicio do plan de contingencia da pandemia curaron na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés 20.350 persoas. O Servizo Galego de Saúde fixo balance esta semana do avance da campaña de vacinación. En Arousa, Cuntis e Catoira son os municipios cunha maior porcentaxe de poboación inmunizada, superando o 84% en ambos casos. Tamén son bos os datos en Portas e Valga, que se sitúan no 83 e 82,7 respectivamente. As cifras son moi semellantes no resto de concellos da comarca do Ulla-Umia, cunha media algo superior ao 82% de poboación vacinada. Os datos son inferiores na comarca do Salnés. Tan só Meis supera o 80%, cun 83,3%. Síguenlle Vilanova e a Illa, que superan o 79%. O peor dato atopado no Grove, dende o 75,4% dos seus veciños xa recibiron a pauta completa da vacina, mentres que no Salnés a media é do 79,3%, no Barbanza é inferior, quedando nun 73,3%. Ribeira ten o dato máis baixo cun 73,7%, mentres que Rianxo xa cadou 81,7% de poboación inmunizada contra a COVID-19. No caso de Pontevedra, a cidade é a segunda das 7 galegas con menor porcentaxe de veciños con tarxeta sanitaria dos sergas vacinados. O 77,4% da poboación pontevedresa xa recibiu as 2 doses da vacina. En canto á área sanitaria de Santiago Barbanza, o volume de casos activos sitúase hoxe nos 1.306, 15 contaxios máis que os rexistrados o pasado venres. A situación nos hospitais apenas variou con respecto a esta data. O número de pacientes ingresados segue a ser de 21. Subiron os ingresos en planta convencional pasando dos 15 aos 17, pero pola contra baixou o número de pacientes ingresados na unidade de críticos de 6 a 4. Por concellos segue a tendencia a baixa en todos os municipios. Só 2 concellos rexistraron subas dende os rexistros do pasado venres. Foron Muros e Pobra do Caramiñal. No primeiro deles os casos activos pasaron dos 12 aos 17, mentres que na Pobra o número de contaxios ascende a 16, 2 máis. No resto de municipios os datos son iguais ou máis baixos. Boiro suma 34, 14 casos menos dende o pasado venres. Ribeira 33, 6 menos, Noia sitúase nos 31, 2 casos menos, e Porto do Son 23, 1 menos. Rianxo mantense nos 21 do venres. Lousame e Oute seguen na franxa de 9 casos activos a 14 días. 2 denuncias por desacato e un precinto dun local de ocio nocturno. Estas son as principais incidencias que deixa a fin de semana no concello de Vilagarcía. As denuncias por desacato producíronse o domingo pola mañá no Parque do Castriño, cando o servizo de emerxencias foi reabrilo tras o peche nocturno que marca a normativa sanitaria. Atoparon dentro un grupo de mozos en atitude intimidante. Ata o lugar achegouse a policía, pero os rapaces negáronse a abandonar a zona e responderon con insultos. A elas hai que sumar 2 denuncias por non levar máscara e non guardar distancia de seguridade e varias queixas veciñais por ruídos en 3 festas privadas e dun concerto da Praza de Galicia. Nestes casos non foi preciso denunciar porque se atendeu o requirimento policial. Dende o Concello foi un chamamento á responsabilidade da cidadanía e que durante as súas patrullas os axentes alertaron da relaxación no cumprimento da normativa anti-Covid que detectaron nas zonas de ocio, principalmente no relativo ás aglomeracións e a non levar posta a máscara.
Mais novas, segue a espera de que pasen a disposición xudicial nos xulgados de Ribeira os 3 mozos de entre 20 e 25 anos que esta pasada fin de semana agredían a 4 policías locais. Os axentes acudirán a atender diversos avisos recibidos de veciños que chamaron alertando do excesivo ruído nunha festa nun baixo na rúa Churriana, en pleno casco urbán, preto das 4 da madrugada. Unha vez alí, ao tratar de identificar os mozos que había no interior do local, os policías, 2 axentes e 2 auxiliares, foron insultados recibindo ademais varias puñadas, patadas e empuxóns que lles causaron diversas lesións, motivo polo que 3 deles tiveron que ser atendidos no Hospital do Barbanza. Debido ao tumulto creado, a Policía Local veuse obrigada a solicitar o apoio á Policía Nacional. Os 3 mozos están acusados dun presunto delito de agresión e atentado á autoridade. E máis sucesos, temos que lamentar o accidente que tivo lugar esta pasada fin de semana no Peirao de Muros e no que perdían a vida 2 mozos de Outes. O vehículo no que viaxaban xunto a outras 2 persoas máis precipitouse ao mar. Os outros 2 mozos lograron saír a tempo e salvar a súa vida. Outes segue consternado e chorando a morte de 2 mozos da localidade que na madrugada do venres ao sábado perdían a vida nun accidente de tráfico no Peirao de Muros, despois de que o vehículo no que viaxaban xunto a outros 2 amigos se precipitara ao mar, por causas que están a ser investigadas. Os 2 falecidos son Nelson Castro, de 29 anos, e David Perol, de 19, 2 rapaces moi coñecidos na vila. Lamentablemente, dous rapaces de Outes moi queridos, perderon a vida, non? Foi un fin de semana absolutamente de loito e absolutamente negro para o noso concello e dende aquí, non, no meu nome propio e no nome de toda a corporación, como xa tiven a oportunidade de facelo in situ no tanatorio, nos queremos trasladar non só o noso pésame, senón tamén todo o ánimo e todo o apoio ás familias que evidentemente están pasando por un moi mal momento, non? Este tipo de noticias, a verdade é que este tipo de sucesos son moi lamentables e o que podemos facer nas administracións, darlle o apoio e todo o que precisen estar á súa disposición. A traxedia puido ser aínda maior, xa que outros 2 dos ocupantes do turismo lograron saír do seu interior antes de que o vehículo se afundise totalmente. A todo lugar achegáronse rapidamente numerosos efectivos de emerxencias. Os primeiros en intervir foron os membros do propio GES de Muros, que axudados por outras persoas que se achegaron ata a zona do suceso, foron os encargados de retirar os 2 mozos que quedaran atrapados no coche xa afundido. Pese aos múltiples intentos do persoal sanitario, non foron quen de devolverlle a vida. A Garda Civil de Tráfico realizou un exhaustivo atestado no lugar, co fin de tratar de esclarecer as posibles causas do infortunio. As declaracións dos 2 supervivintes, que xa descansan nos seus domicilios despois de ser atendidos no Hospital Clínico de Santiago, serán claves para coñecer o que realmente aconteceu. Detido un home en Vilagarcía acusado de reter e pretender abusar sexualmente dunha menor. Os feitos producíronse a primeira hora da tarde do venres nun domicilio en Trabancabadiña. Os axentes achegáronse a todo lugar alertados dunha forte discusión. O detido é un home duns 30 anos que se amosou moi agresivo co resto de persoas coas que convive no inmoble, que nese momento portaba unha arma branca. Trátase de 2 grupos familiares relacionados que ocupaban 2 plantas do edificio. O detido foi entregado á Policía Nacional que se encargou de instruir as correspondentes dilixencias. E 2 homes denunciados en Pontevedra por conducir bébedos un patín eléctrico polo casco histórico. Ao redor da 1:30 da madrugada, os axentes da Policía Local localizaron un dos homes de 33 anos que conducía o vehículo completamente espido. Tras sometelo a unha proba de alcolemia, o resultado foi positivo de 1,11 mg de alcohol por litro de aire expirado. Os axentes procederon a inmobilizar o patín e pouco despois apareceu outro home que se identificou como seu propietario. Tras facerse cargo do vehículo, asegurou a policía que o levaría para casa, pero 35 minutos despois foi localizado na rúa Benito Cordal conducindo o patín. Tras facerlle a proba de alcolemia deu tamén positivo 0,61 mg de alcohol por litro de aire expirado. Os 2 homes foron denunciados pola vía administrativa, tendo que afrontar unha sanción de 1.000 euros cada un. E como adiantábamos ao comezo das novas, Cambados en contra do peche da oficina da banca en Corbillón. Dende o Concello creen que trasladar os clientes á sede do centro do municipio causará maiores problemas e diminuirá os servizos. As diferentes formacións políticas cambadesas presentarán mocións contrarias a este peche.
Coñécete, asesórate e está sempre ao teu carón ata o 22 de setembro, porque ese día a oficina da banca en Corbillón pechará as súas portas deixándose en servizo a esta parroquia despois de máis de 20 anos. O Concello mostra o seu malestar por esta decisión da entidade bancaria. Non nos parece que sexa unha boa solución para os problemas que poidan xurdir de organización, tal como din os responsables de a banca, posto que é a única entidade que se atopa na parroquia de Corbillón e ao pechar esa oficina, pois moitos veciños e veciñas de Cambados van a quedarse en ese servizo, non solamente de Cambados, senón veciños que están pois justamente no límite con Vilanova, que se podían achegar a esa entidade que xa non o van a poder facer. Esta medida a quen máis afectará é as persoas maiores, obrigándoas a desplazarse para facer as súas xestións cando máis o necesitan. Sabemos que, por exemplo, para o cobro das súas pensións tamén o fan na oficina in situ, non o fan tampouco de ningún outro xeito. Ademais, temos esa proba, non, de que a xente maior pois só é ir a cobrar o propio día que ingresan esas pensións de xubilación que produciría pois neses días unha maior afluencia na entidade cambadesa. O Concello mantivo unha reunión cos responsables da banca para coñecer os motivos do peche. Dende a banca tamén comunicaron ao Concello que non despedirán aos traballadores da oficina de Corbillón. Na que a explicación que nos daban é que, bueno, o número de operacións que se levaban a cabo nesa oficina que eran moi poucas en relación con ou en comparación con outras entidades e que, polo tanto, que eles desexaban era centralizar todos os servizos na oficina de Cambados, cousa que non vemos que sexa unha medida positiva, senón todo o contrario, polo que decía, non, esas aglomeracións de persoas nas oficinas sobre. A pesar das explicacións, as formacións de Cambados presentarán diferentes mocións en contra do peche da sucursal. A situación de Corbillón leva tempo repetíndose en numerosos concellos. Nesta ocasión, a igual que Cambados, a banca tamén pechará a única oficina bancaria de Portas. A Corporación Municipal celebrará un pleno para valorar accións a tomar. Dende a Xunta de Galicia recoñecen o prexuízo que o peche de sucursais bancarias está a provocar en moitas parroquias e municipios, sobre todo do rural. Segundo Alfonso Rueda, a Administración Autonómica fará todo o posible para frear esta vaga de peches. Saben que a Xunta de Galicia, ante esta situación que é xeralizada, se está dando noutras comunidades autónomas e tamén noutras provincias, en Galicia, na zona de Pontevedra, o que intentamos é buscar solucións con esa extensión dunha rede de caixeiros automáticos onde non había ningún caixeiro automático, é dicir, buscando solucións paliativas, pero o problema principal que se retiren sucursais e que haya concellos enteiros que queden sin unha sucursal bancaria, non estamos de acordo con esa práctica. Intentaremos facer o posible para que se recapacite e non se deixe aos pueblos sin ningún servicio bancario. Facemos un alto no camiño e a continuación regresamos con máis novas. Entre elas, a camiñata reivindicativa dos veciños de Pollo, Barro, Meis e Pontevedra contra a instalación dun parque eólico no Monte Castrove. Ata agora. Continuamos nas novas do día. A conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, presentou esta mañá en Ribeira a Guía de Boas Prácticas para a identificación e acondicionamento de miradoiros. A nova publicación, elaborada polo Instituto de Estudos do Territorio en colaboración coa Fundación Juana de Vega, xorde para fixar criterios comuns e garantir a súa integración coa paisaxe. Acompañada polo alcalde Manuel Ruiz e o presidente da Fundación Juana de Vega, Enrique Sáez, a conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, presentou esta mañá en Ribeira a Guía de Boas Prácticas para a identificación e acondicionamento de miradoiros. A Xunta escolleu o miradoiro da Pedra da Rá como lugar no que dar a coñecer esta nova publicación, na que se recollen toda unha serie de recomendacións para fixar os criterios básicos á hora de seleccionar novos puntos de observación, e a vez determinar as pautas a seguir en futuras actuacións, tanto para a mellora como para a habilitación de novos espazos. As conclusións obtidas da análise do traballo feito por grandes estudiosos, dende arquitectos, paisaxistas,
Pois é que temos uns milladoiros excelentes, pero é certo que en algúns deles debemos de actuar. Debemos de actuar na mellora da sinalización, no acondicionamento deses miradoiros e ter pois un mellor cuidado nos seus acabados, seleccionando perfectamente os materiais, pero tamén seleccionando as cores. Esta guía propón solucións para tallar este tipo de cuestións, sempre tendendo a integración paisaxística. A guía tamén pon énfase na necesidade de acabar ese mantemento sostible dos miradoiros para que resulten máis atractivos, pero sobre todo para que resulten máis respetuosos. Aquí, a través do arquitecto Carlos Seoane e a través da empresa Solgrani, creo que era a nosa intención, ser respetuosos co que había e facelo a través de materiales nobles. Espero precisamente que esta guía pois sirva para manter ese respeto que todos e cada un dos lugares emblemáticos de Galicia teñen que ter. A guía recolle 144 dos 472 miradoiros inventariados en toda Galicia, que foron seleccionados polo seu alto valor estratégico e panorámico. Na comarca do Barbanza, ademais do miradoiro da Pedra da Rá, inclúese tamén o miradoiro do Pico Muralla, que comparten os concellos de Lousame e Rianxo. A Asociación Galega para a Defensa das Pescas Recreativas e o BNG únense contra a nova normativa de portos. Ambas entidades consideran que as medidas illan a xente dos portos e que só servirán para multar. Piden á presidenta da entidade portuaria que rectifique e tome medidas tendo en conta as asociacións e federacións. O BNG súmase as queixas da Asociación Galega para a Defensa das Pescas Recreativas en contra da nova normativa de portos de Galicia. As novas medidas limitan as zonas de pesca e os accesos a esas zonas, unha situación que ambas entidades consideran que só servirá para illar os portos dos povos. Os portos son unha parte do povo. Quen non pasea por un porto? Quen non aparca nas instalacións portuarias? É dicir, os portos están integrados na sociedade e con esta medida de alguna forma trátase de sacar a unha parte da sociedade de algo que levan facéndose durante toda a vida e amparándose nunha lei de 1972. Segundo indican, a maioría da xente que practica a pesca recreativa nos portos son persoas xubiladas, paradas ou mozos. Por iso cualifican estas normas de discriminatorias. O que non entendemos é que establezan zonas de pesca donde ninguén vai a pescar, ou que establezan zonas de pesca donde é impracticable esa pesca de lecer porque, entre outras cousas, a marea baixa e, polo tanto, son sitios onde non se pode pescar. Ou que sean sitios tan inaccesíveis que, efectivamente, persoas con algunha dificultade de mobilidade ou persoas maiores, efectivamente, xubilados que suelen ir a este tipo de pesca, non podan acceder precisamente aos portos para pescar. O Agadper presentará un recurso ante a nova normativa, mentres que o BNG presentará unha moción no Parlamento. Piden á presidenta de Portos de Galicia que rectifique e que faga un regulamento tendo en conta as opinións do sector. Instamos á presidenta de Portos de Galiza que paralice este procedimento, a que reciba de novo na mesa de traballo as asociacións representativas e pacten sobre os planos de cada porto, de cada un desos 100 e pico de portos de titularidade autonómica, os espazos onde efectivamente se pode pescar. Estas normas entrarán en vigor en 122 portos de carácter autonómico. Dende o Agadper sinalaron que a nova normativa afectará a centos de persoas en toda a comarca do Salnés. Camiñata reivindicativa dos veciños de Pollo, Barro, Meis e Pontevedra contra a instalación dun parque eólico no Monte Castrove. Un cento de persoas atenderon onte ao chamado da plataforma que se opón ao proxecto. O grupo subiu ata o alto do monte en sinal de protesta dende a capela de San Ramón, na Escusa. Acompañados polo ritmo da Escola Tradicional de Música de Pollo, chegaron ata o Outeiro dos Corvos. Con este acto simbólico, os veciños dos 4 concellos afectados polo proxecto quixeron amosar o seu rexeitamento contra a instalación do parque eólico. Consideran que terá un importante impacto nas poboacións próximas e contra a flora e a fauna da contorna. O Concello de Pontevedra dá luz verde ao cambio no alumeado público nas parroquias de Santo André e Santa María de Xeve e Verducido. En total actuaránse sobre 1.800 puntos de luz e 35 cadros de mando, que mudarán a tecnoloxía LED. O prazo de execución é de 6 meses e suporá un investimento de máis de 1.200.000 euros.
Sigue sendo unha aposta deste Concello ao combate ou a loita contra o cambio climático, contra a contaminación lumínica, e damos un paso máis para a reformulación de toda a iluminación no rural. Neste caso estamos falando de máis de 1.800 puntos de luz para estas 3 parroquias e máis de 35 cadros. Quere dicir isto que se vai a producir un aforro enerxético importante, non só no plano ecolóxico, que obviamente sino tamén no económico. Estamos falando de mellorar a eficiencia enerxética nun 70% con respecto ao que xa había. Outro proxecto do goberno local que tamén recibiu luz verde é a construción dun campo de fútbol de Salcedo. A obra terá un orzamento de 1,48 millóns de euros e será executada por 2 empresas galegas que presentaron a oferta conxunta. A intervención financiarase con cargo ao convenio entre o Concello e a Deputación de Pontevedra e é un dos campos máis importantes executados no municipio, segundo apuntan dende o goberno local. Será un campo de herba artificial cos parámetros que exixe a FIFA para estas instalacións e terá unhas dimensións de 100 metros por 58. Ademais, prevese a construción de varias edificacións para acoller 4 vestuarios para os xogadores, 2 para os árbitros, almacéns e unha grada elevada. A obra ten un prazo de execución de 10 meses. Mais actualidade, Valga puxo fin esta fin de semana a máis dun mes de actividades realizadas baixo o programa Agosto Gastronómico, uns actos que se pecharon coa celebración da Festa da Anguía e Mostra da Caña do país. Unha festa tradicional a que non quixeron faltar diferentes políticos da contorna e a directora xeral de Turismo, Nava Castro. O Agosto Gastronómico pechouse coa entrega de premios da Ruta das Tapas, unha proba que deixou como gañadores os bares Pardal pola súa tosta de anguía, a prancha con xelatina de tomate e aceite e o Caprichos, pola súa hamburguesa anguía con salsa criolla caramelizada. O mandil de prata foi para a cafetería do Auditorio e o de bronce para o bar Potel. Outro premio que se entregou foi a gañadora do primeiro concurso de receitas de anguía e caña. Nesta ocasión o premio foi para a santiaguesa Belén Pedreño, cunha tosta de pan de broa, queixos San Simón e terneira galega salseada con caña do país. Pasar unha mañá de domingo entre viñedos. Esta foi a atractiva proposta que a Ruta do Viño Rías Baixas preparou para esta fin de semana. Fixeron, ademais, seguindo o trazado do Camiño de Santiago-Mar de Arousa. Todo un luxo para coñecer sobre o terreo os encantos da subzona do Val do Salnés. Deporte, viño e tradición xacobea. Todos estes ingredientes uníronse na proposta que a Ruta do Viño Rías Baixas preparou para este domingo. A idea desta ruta era un pouco unir o tema do viño, unir 2 bodegas desta zona do Salnés con algún tramiño do Camiño de Santiago. Nesta zona transcurre o camiño que se chama Camiño Mar de Arousa, que un pouco se fixo este camiño en recoñecemento cando trouxeron o apóstolo Santiago por barco, que se din que entrou pola ría de Arousa e despois subiu cara a Padrón, remontando o río Ulla e despois cara a Santiago. O grupo comezou a andaina na adega Lagar de Costa en Cambados. Dende ali fixeron un treito do Camiño de Santiago Mar de Arousa a través da liña do litoral, gozando das paisaxes do Val do Salnés. Como despedida visitaron a adega Gile Armada na Praza Cambadesa de Fefiñáns. Nada máis comezar nos metimos por medio dunha das viñas en parra da bodega de Lagar de Costa e saímos ao mar, o sea que perfecto. A vez que coñecemos a ensenada natural do complexo intermareal, Umia, Grove e Illa da Toxa e eso, de feito hai varios observatorios de aves, estivemos vendo algunhas aves explicando algo sobre elas e sobre os valores naturais da zona, non? Con esta proposta, a Ruta do Viño Rías Baixas volveu a apostar por unha maridaxe que non falla, deporte e viño, cunha andaina de dificultade baixa apta para todos os públicos que conquistou os participantes. Muy bien, muy bien organizado todo. Ya había estado en 2015 haciendo una ruta similar y me gustó también mucho, así que nada. A ver si continúan. Ha sido una caminata muy ligera, muy fácil, es que no soy mucho de caminar, muy ligera y muy llevadera. Y me sorprendió muchísimo que de veces que hemos venido a Cambados jamás me hubiese imaginado que hubiese esto aquí, ya que ha sido una experiencia muy chula y que recomendaremos, la verdad. Un poco todo, pero puntualizando más en el tema de ligarlo con la cantidad de bodegas que hay por aquí, que se puede hacer un montón de rutas similares. Pasámoslo divinamente, bueno, foi bastante, para min, que eu teño, como veis, unha discapacidade visual, foi bastante accesible. Bueno, recomendable a 100%. A xente que veña, que se anime, porque realmente temos paisaxe, temos digamos, para pasar un rato fabuloso,
moi encantado. Deste xeito, a ruta continúa retomando a normalidade no seu calendario de actividades, apostando ademais por iniciativas ao aire libre e que garanten a seguridade sanitaria dos asistentes. E Barro acolleu esta fin de semana a segunda edición do Laboratorio da Paisaxe. 10 participantes gozaron das diferentes actividades organizadas pola Asociación Musical Cultural Tirante en colaboración coa Xunta de Galicia. As xornadas comezaron o venres cunha mostra fotográfica que recolleu unha escolma de distintas actuacións de arquitectos na comunidade galega, respetando o medio ambiente. O sábado tiveron lugar 3 obradoiros, un de fotografía, outro de arquitectura e outro de arte na natureza. E o domingo pechouse a segunda edición cunha nova mostra realizada polos propios participantes. Tanto a exposición do venres como a do domingo realizáronse na contorna do centro cívico, podendo gozar delas as persoas que se achegaron á zona. E o Teucro lanza a súa campaña para captar socios de cara a esta tempada. O Club de Balonmán busca o apoio da sociedade pontevedresa co obxectivo de consolidar unha masa social que compoñen 1.200 persoas. O prezo do carné rolda os 75 euros. O Teucro busca o apoio da sociedade pontevedresa. O Club de Balonmán vicedecano deste deporte en España lanza a súa campaña de captación de socios, apelando desta volta a un sentimento inefable. Este año apostamos por la palabra inefable, que significa algo que no se puede explicar con palabras, que es un poco el sentimiento teucrista, es un poco pertenecer a la familia azul. Proviene por esa intencionalidad, por querer explicar un conjunto de sentimientos que van más allá de ir a un partido de balonmano, sino ir a buscar una experiencia y vivir un poco el balonmano dentro del pabellón. Os prezos dos abonos son os mesmos que o ano pasado. Co carné poderá accederse aos partidos do primeiro equipo, tanto masculino como feminino. O adulto individual é de 75 euros, mentres que o familiar, válido para 4 persoas da mesma unidade familiar, vale 150 euros. Ademais, contémplanse modalidades bonificadas a 50 euros, estudante a 45, xuvenil a 30 e infantil a 20 euros. Yo quería hacer referencia un poco más al tema económico, ¿no? En estos momentos duros de pandemia, con muchas dificultades económicas por parte de todos. Entonces, hemos hecho un esfuerzo para que sean unos precios muy asequibles para todos los socios, ¿no? Es el club en que se puede ver el balonmano más barato en la ciudad de Pontevedra ahora mismo. O obxectivo do club para esta tempada é consolidar a súa masa social que compoñen 1.200 persoas. Un ano máis contarán co apoio do Concello de Pontevedra. Que forma parte da historia desta cidade, da historia deportiva desta cidade, que o Teucro tennos ofrecido xornadas e momentos de enorme alegría. E tamén é innegable que hai momentos nos que os equipos necesitan o apoio incondicional da súa afición e, en xeral, da poboación dunha cidade, non? Os abonos xa se poden retirar nas oficinas do club de luns a venres entre as 11:30 da mañá e a 1 do mediodía ou a través da páxina web do club. E rematamos o informativo deste luns 30 de agosto coas espectaculares imaxes da tradicional tirada de fogos artificiais que organizou o Concello este pasado sábado na praia de Barraña. O espectáculo pirotécnico que foi adiado durante os festexos do verán pola previsión de choiva serviu tamén para poñer fin á programación de verán e como complemento das actividades culturais organizadas polo Departamento de Cultura. Como cada ano, a tirada de fogos contou coa colaboración da empresa Geals Arrianxeira. Con isto nos despedimos. Ata mañán. Yeah.